Bueno, estamos no Concello de Valga, un concello de case 6.000 habitantes, 5.800 largos, é un concello da provincia de Pontevedra que para nós está moi ben situado. Estamos nun punto no que nos separan apenas 20 minutiños de Santiago, 20 minutiños de Pontevedra, no canto a situación, pois é un sitio fantástico para vivir, para pasar e para disfrutar sobre todo. Bueno, a actividade económica principal do Concello de Valga é a actividade industrial. Estamos rodeados de, creo que as fábricas máis punteiras no sector do aluminio, sobre todo. Bueno, os principais atractivos do Concello de Valga, pois, podémolo comprobar xa aquí, non? A paisaxe do Concello de Valga é un lugar fantástico. Temos a sorte de que é un concello rural, e diseminado, como sempre se di, é dicir, hai varios núcleos de poboación dispersos por todo o concello, e atractivos, pois, témolo prácticamente todo, pero sobre todo o tema no tema turístico, pásanos o camiño portugués polo medio do concello, temos o río Ulla, onde tamén se está explotando moito a través de tanto de Mar de Santiago como o tema da ruta marítimo fluvial. Bueno, en canto aos proxectos do GDR, hai que destacar que invertiron bastante en negocios privados do Concello de Valga. Tamén temos aquí por detrás este parque para facer exercicio ao aire libre, que foi unha das inversións que tuveron no noso Concello últimamente. Bueno, pois a importancia do GDR nos concellos rurais eu penso que é de vital importancia, non é un organismo que, sobre todo, vela polo rural e aposta polos concellos rurais. Valga, como ben dicía ao principio, é un concello rural, un concello diseminado, e que gracias aos proxectos do GDR e de outras moitas administracións, pero sobre todo do GDR, que investeu en Valga, en diferentes situacións e en diferentes proxectos, pois ten a súa vital importancia, porque todo o investimento que se faga en rural, comprobámoslo durante a pandemia, o rural é o futuro, e todos eses investimentos que pode facer o GDR en Valga ou nos concellos rurais son investimentos e feitos de futuro.